temos en España un Parlamento bicameral, o noso Parlamento chamase as Cortes Xerais, que está formado por dúas cámaras, por unha parte o Congreso dos Diputados e por outra parte o Senado. Esos son os nomes que habitualmente teñen esas dúas cámaras noutros países, en xeral e en Senado, en todos, a mesma verba en todas as linguas, non? E o que vamos tratar de explicar moi brevemente, con brevidade, porque ten unha certa complexidade, pero se pode facer con brevidade, é como se elixe tanto o Congreso dos Diputados como o Senado. Ambas as dúas cámaras se elixen por sufraxio universal, libre, igual, directo e secreto. Universal quere dicir que votan todos os españóis, señan homens ou mulleres, obviamente. Isto é obvio hoxe, pero non o foi históricamente, porque as mulleres votaron moito máis tarde que os homens en casi toda a Europa, non? En casi todo o mundo en xeral. Homens e mulleres, a partir dos 18 anos de edade, que estean inscritos no censo electoral, sufraxio universal, libre, porque non se pode presionar a ninguén para votar nun determinado sentido ou non votar nun sentido determinado, igual, porque o voto de todas as persoas vale exactamente o mesmo, directo, porque votamos directamente ao Congreso e ao Senado, e secreto, porque ninguén pode ser obligado a declarar o sentido do seu voto. Hai, sin embargo, unha diferencia notable entre como se elixe o Congreso e como se elixe o Senado, porque o Congreso é unha cámara de tipo proporcional e o Senado non é unha cámara proporcional. Empezaremos, por tanto, polo Congreso e faremos logo unha referencia máis breve ao Senado. O Congreso está composto por 350 diputados, a Constitución fala de que poden ser entre 300 e 400, desde o principio, desde o ano 77, foron 350, son 350 diputados, que se reparten entre as circunscripcións españolas, que son as provincias, se reparten con arreglo a un sistema e é que a cada unha das provincias se lle atribúen dous diputados como mínimo e os restantes se atribúen en función da poboación da respectiva provincia. De tal xeito que as provincias máis poboadas teñen máis diputados, as provincias menos poboadas teñen menos diputados, aínda que há, esa presencia dos diputados, ese reparto non é absolutamente proporcional, porque ao haber dous como mínimo por provincia, as que son provincias máis pequenas teñen máis diputados que os que lle corresponden e as provincias grandes máis poboadas teñen menos. Ben, unha vez que sabemos cantos diputados ten cada provincia, o sistema de atribución de escanos é moi fácil, non? Celebranse as eleccións, os electores van a votar, os colexios electorais abren as 8 ou 9 da mañá, cerran as 8 da tarde, e durante toda a xornada os electores depositan os seus votos, acabada a xornada, rematada a xornada electoral, os electores, os membros das mesas pechan as mesas, proceden a facer o reconto, e unha vez recontado os votos e solucionadas as eventuais reclamacións que se puderan presentar frente ao resultado electoral, o que vamos a facer é distribuir os diputados que hai atribuídos en cada provincia en función dos votos que obtén cada partido. É moi sinxelo, se divide o número de votos de cada partido por 1, por 2, por 3, por 4, por 5, ata o número total de escanos que se deberán cubrir, de iso van saindo unhas medias, e os diputados se atribuyen en orden decrescente as medias maiores, as máis altas medias. Por iso o sistema chamase D'Hondt, porque é o nome dun matemático belga que o inventou, e chamase tamén sistema das medias máis altas, porque os escanos se atribúen en orden decrescente ás medias máis altas.
O sistema proporcional, un pouco corregido polo feito de que, como decía antes, hai circunscricións que están máis sobrerepresentadas porque teñen máis diputados dos que lle corresponden en función da población e outras que teñen menos. Pero o sistema é un sistema electoral proporcional. A elección do Senado é distinta. O Senado, en primeiro lugar, hai que aclarar que ten dous tipos de senadores. Hai senadores de elección provincial e senadores de elección autonómica. Senadores de elección provincial son aqueles que se elixen polas provincias, 4 en cada provincia española, e se elixen a través dun sistema que se chama o de voto plural restringido. Os electores votamos en lista aberta, si a lista é aberta porque podemos marcar os nomes de candidatos que pertenecen a distintos partidos, mentras que no Congreso votamos unha lista pechada e bloqueada de partido. No Senado podemos facer unha propia lista votando senadores de distintos partidos e en cada circunscripción podemos votar os electores un máximo de 3 candidatos. Podemos votar 3, podemos votar 2 ou votar 1. De tal xeito que unha vez que se realiza o escrutinio, os 4 máis votados en cada circunscripción serán os elixidos. Obviamente, se un partido nunha circunscripción ten moita forza, pode sacar 3 e queda allí un pa a minoría. Eso é un sistema que non é nada proporcional, é un sistema mayoritario, a diferencia do Congreso dos Diputados. Estos son, senadores de elección provincial, pero como antes se apuntaba, xuntados senadores de elección provincial, hai tamén senadores de elección autonómica, que son aqueles que son designados polos parlamentos autonómicos. A Constitución dispón que se elexirán con arreglo ao seguinte criterio, elexirase un senador por cada comunidade autónoma, máis un máis por cada millón de habitantes do respectivo territorio. Por exemplo, en Galicia temos 2.800.000 habitantes aproximadamente, e, por tanto, Galicia elixe 3 senadores autonómicos. Un porque lle corresponde como comunidade autónoma, máis 2, un por cada un dos millóns de habitantes da comunidade. Eses 3 senadores son elexidos, tanto no caso de Galicia como no caso das restantes comunidades autónomas, polos parlamentos regionais, de tal xeito que cada un dos parlamentos regionais distribúe de xeito proporcional a distribución de forzas no respectivo parlamento os 3 senadores ou os senadores que teña que elexir. Estes senadores autonómicos se xuntan cos senadores provinciais e unha vez que chegan á Cámara funcionan desde todos os puntos de vista do mesmo xeito, é dicir, son senadores a todos os efectos exactamente igual. Por tanto, idea fundamental a recordar, temos un parlamento, ou ideas fundamentais a recordar, temos un parlamento bicameral, primeira idea, temos un parlamento no que a Cámara de Diputados se elixe de xeito proporcional e a Cámara Alta ou Senado se elixe de xeito mayoritario, parlamento é un parlamento ten competencias diferentes, as dúas cámaras teñen competencias diferentes, e iso fai que nas eleccións a Cámara máis relevante seña o Congreso dos Diputados, dado que é a que ten maiores competencias. Isto é algo que, diríamos, non produce grandes distorsións polo feito de que a Cámara máis plural, justamente porque se elixe por un sistema proporcional, é o Congreso dos Diputados, mentras que no Senado hai menos forzas políticas presentes, no Congreso dos Diputados, que é proporcional, hai máis forzas políticas presentes.